Señoras e señores, benvidos unha noite máis a Galifútbol, a fin de semana do 2 de decembro de 2012. Os resultados na autonómica Grupo 5 e na preferente Grupo Sur. Estas son as imágenes que hoxe traemos para vostedes. Estivemos na Gándara co encontro Caselas-Erizana, partido da xornada na primeira autonómica Grupo 5, co resultado de 2-0 a prol do Caselas. Primeiro gol de Rubén de falta, maravilloso, un misil. E na segunda mitade chegaría o segundo definitivo xa a falta de tan só 5 minutos para o remate dos 90. Xogado con moito público na Gándara, bastantes aficionados do Erizana e moitos do Caselas. Este Caselas, a afición lle está pedindo o ascenso de categoría. E aí temos o gol, o 2-0 que remataba o partido. Ao final dos 90 minutos eran os dous artífices, Rubén e Berto. Aí están os xogadores. Logo falarían pos nosos micrófonos ese a foto do encontro. Pero resultados hoxe: Matamao no Maio 0, Caldas 4, Salvaterra 2, Alerta 1, San Adrián 1, Bahía 1, Marcón 0, Cruzeiro 1, Xuventude de Cambados 4, Moaña 2, San Martín 0, Nigrán 0, Gran Peña 3 e Porriño 3, Tomiño 0. O vindeiro xoves 6 xornada, Porriño, Caldas e San Adrián, Caselas. O Caselas é o equipo a batir agora mesmo. E na preferente, estos son os marcadores: Ponte Ourense 0, Portonovo 2, Pontellas 1, Estradense 1, Barco 2, Arenteiro 1, Berín 2, Mondariz 0, Valadares 1, Gondomar 1, Choco 2, Arousa 1. Temos o partido da xornada con un Areas 2, Ribadumia 4. Perdeu o equipo de Ponteareas. Grove 1, Marín 1, Sanxenxo 1, Atios 0. O Atios vai perdendo os últimos encontros. Está baixando moito no seu xogo, segundo as opinións de algúns aficionados. Lalín 3, Pontevedra 1. Agora líder sigue o Areas con 30, pero atención, o Barco a 1.30. Sanxenxo 29, xa dixemos que o equipo de Óscar García estaba xogando moi ben ao fútbol. O avisamos o Atios e hoxe tivemos pois esa razón. Atios octavo con 23, Arousa décimo con 21, o Pontellas con 18 no décimo tercer posto. Lalín, Arenteiro e Marín pechan a clasificación. Vamos coas verbas do adestrador, do xogador do Caselas, Rubén, Berto e Rafa, o adestrador do Erizana. Agora, aquí, en Galifútbol, falouches Nel Fernández, ata a vindeira xornada. Al lugar de atrás, quedamos prendados do teu xogo na Copa, nas semifinais coatios. Estás aí unha garantía pro teu equipo. Hoxe marcache un golazo de falta. Que pena que non podamos verlo porque o perdemos. Tanto que sí. O Caselas sigue a sumo. Hoxe tuveste moitas ocasións. O Erizana non me fixo moito frente, non tuve casi un punto de gol. Pero en vos facedes moitas adiante agora. Apretaron moito, son un bo equipo, moi bo equipo. Nos traballamos ben, o noso xogo é traballar e xogar. Despois de vervos hoxe, foi un espellismo do pasado domingo, non? Un 4-5 en Tomiño, non? Esperemos que sí. Vale. Esperemos que sí. O próximo xoves hai Liga. Vades a xogar a Cobres, a San Adrián. Esperemos sumar a seguir, non? Home, é o que queremos. O noso objetivo, en principio, é a permanencia. Despois, de aí o que veña. Pois veña, sorte, xoves. Nota o partido, Rafa. De verdade, dende a grada, non lle fixeste moito fronte hoxe ao Caselas, non? Gústame que a xente sea legal ao falar, non? Sí. Cando se xoga ben, xoga se venga, se xoga mal, pero que non lle fixestes frente na primeira mitad un pouco tal. Xa na segunda, un tiro un pouco con perigo a portería. Eles tiveron moitas ocasións, moitas. Bueno, muchas. Bueno, a portería, 5 tiros están aí grabados para verlos. Sí, pero también es cierto lo que dices, estuvimos bien los primeros 15 minutos, después nos vinimos un poco abajo, más con el gol, nos rompimos ahí al final de la primera parte. Y sí es cierto que en unas ocasiones, porque es que un gol debajo, un equipo inferior, evidentemente arriesgas y a ocasiones van a caer. El gol es un error, el primer gol es un error nuestro en la salida del balón, robo más falta, y después, si te das cuenta, los goles son más propios errores nuestros que hacen de ellos. Despois dos 90 minutos, isto que serás que esperabas? Ou é un pouco frouxo para ti, ou ten demasiado equipo? Frouxo non. Ten demasiado equipo, tampouco. Ten, para mí, o mellor equipo
Desta categoría? Sí, desta categoría. Pero esperaba algo máis. De todos os que te enfrentaches é o mellor ata agora? Ou polo menos o que mellor xogou? Ofensivamente, sin duda. Ofensivamente, sin duda. Después, hombre, Correño intenta otro estilo, tiene otro estilo. Vaya también, pero para mí ofensivamente, desde luego, es lo más potente. O que podes estar orgulloso da afición que tedes, porque a pesar de dir 2-0, están aí, non insultan aos xogadores como noutras aficións, é unha maravilla, Sin duda, sin duda. Pero veña, sorte para vindeira xornada. Muchas gracias. A ver, temos connosco a Alberto, rematou o partido, un Caselas que o Erizano non fixo moita fronte hoxe, e dixo o entrenador deles, o Rafa, Sí, a verdad que eles hicieron na primeira parte un bo traballo, pero bueno, o equipo estuvo bastante ben, traballou ben en todas as líneas e conseguimos a vitoria, que era importante. Despois de vermos xogar hoxe, que pasou o pasado domingo? Un espellismo? Que Bueno, foi unha mala segunda parte. Unha mala segunda parte, pues, relajámonos, despois do 4-0 relajámonos, bueno, 0-4 relajámonos e o equipo sufriu un pouco, pero ben. Ahora era importante ganar e seguir aí. Temos jueves ao outro partido. Xoves serían da Liga para xogar en San Adrián de Cobres. Unha salida moi complicada. Puntuar sí ou sí, non? Puntuar é importante, sí, nese campo, un campo de terra bastante pequeno, a intentar puntuar, que era importante. Bueno, pois están as verbas de Berto, último en falar para os nosos micrófonos o vindeiro. Fin de semana, xoves, teremos outro encontro, a ver a donde nos achegamos cras nosas cámaras. Durante toda a semana vayan entrando no noso portal de Galifútbol Antena Louro 25 porque temos varias entrevistas, entre elas co alcalde de Salceda de Caselas. Nada máis, saúdos de Nel Fernández. Lembren os resultados da primeira autonómica e da preferente autonómica sur de Pontevedra. Matamá 1, do Maio 0, Caldas 4, Salvaterra 2. Alerta 1, San Adrián 1, Bahía 1, Marcón 0. Cruzeiro 1, Cambados 4. Moaña 2, San Martín 0, Nigrán 0, Gran Peña 3 e Porrín Industrial 3, Tomiño 0. Na preferente autonómica sur, Ponte Ourense 0, Portonovo 2, Pontellas 1, Estradense 1, Barco 2, Arenteiro 1, Berín 2, Mondariz 0, Baladares 1, Gondomar 1, Xoco 2, Arousa 1, Areas 2, Ribadumia 4. Sin dúbida, a sorpresa da xornada, Grove 1, Marín 1, Sanxenxo 1, Atios 0, El Alín 3, Pontevedrés 1. O filial do Pontevedra voltou de novo a perder esta vez en terras de Lalín, no Anxo Carro. Nada máis. A vindeira fin de semana e os xoves hai máis fútbol. Sigan connosco, Galifútbol, Antena Louro 25. Paloides, Nel Fernández.